A principios de abril as flores van esmorecendo nesta camelia reticulata, unha das máis bellas e grandes de Europa. Supera os 11 metros de altura e roza os 150 anos. Miles de afeccionados de todo o mundo visitan ano tras ano nos xardíns do Pazo de Oca na Estrada. Exemplares de 8.000 especies diferentes desta flor ornamental que se introduciu en Galicia a finais do século XIX procedente da China adobían os 19 xardíns e espazos monumentais da Ruta da Camelia, traxecto que aproveita o pulo do turismo da camelia que en maio do ano pasado confirmou un crecemento do 12% na demanda. Un turismo desestacionalizador, é un turismo que move un tipo de cliente que ven fora da temporada estival, que axuda moito a manter, sobre todo, esos establecementos rurais. É un turismo que día a día e ano tras ano vemos como se incrementa, expandeuse por toda Galicia. A composición dos solos e o clima foron as claves para o éxito na adaptación da camelia, facendo de Galicia na actualidade un referente internacional con case 2.500 cultivos, froito do gran arraigamento do coleccionismo e dunha crecente afición. A última fin de semana de marzo, Padrón acolleu un dos 25 eventos que se celebran en Galicia durante o ano ao redor desta planta ornamental. Foron máis de 70 expositores galegos, máis ca nunca. A afección galega supón ao redor do 90% do total estatal e segue medrando. Un premio á mellor camelia de orixe galego, co cal o que estamos facendo con este é fomentar que a xente saque camelias novas e daqui de Galicia. A camelia é flor de inverno se o que buscamos é admiralas no seu esplendor. Pero actualmente está a abrir novas oportunidades de mercado con usos descoñecidos ata hai pouco en Galicia, como o seu aproveitamento agroalimentario e cosmético. Despois de 30 anos cultivando as praxardíns en San Miguel de Sarandón, en Vedra, Enrique plantou a carón de exemplares centenarios 3.000 camelias para extraer o aceite moi apreciado en cosmética debido ás súas propiedades rexenerativas. Temos de 5 variedades das asancos, reticulata, oleífera, sinensis e japónica, pero que máis efectiva é a japónica, que máis se está recollendo. Os finales de agosto, setembro, cando teñen as semillas, pois recollemos as semillas, sacamos as boliñas que teñen dentro, prensámolas e xa temos o aceite. Non necesita solamente prensado en frío, non necesita ninguna elaboración ni nada. Un aceite 100% natural, base da firma de produtos cosméticos que están comezando a comercializar. E saldrán 3 ramas, non? Que son orixen premium, que será a máis alta, orixen profesional, e despois imos ter unha liña dedicada ao que o cabelo, os xasbóns, pas mans, as cremas, que vai ser camelia natura. Ton moita vitamina E e antioxidante, eso fai que regenere moito a piel. 100% natural, 100% ecolóxico e feito aquí, na nosa terra. O éxito da camelia en Galicia estendeuse, como vemos, máis aló das Rías Baixas. Preto de Betanzos encontramos a única plantación de té certificada como ecolóxica de Europa. Grazas a unha colaboración coa Estación Fitopatolóxica de Areeiro, a empresa de infusións Orballo usa en Paderne a mesma especie de camelia que usan na China ou na India para facer té, a sinensis. A colleita do único té galego comeza nun mes e segue ata finais do verán. Todo o té do mundo provén dunha variedade de camelia. A parte que se colleitaría das camelias para procesar, para facer té, sería cando empezan a brotar, digamos, esta xema apical e a primeira, segunda e terceira folla. Destas mismas plantas, unha vez colleitadas, podemos facer o té blanco, té verde, té negro, distintos tipos de té. Camelia cultivada en Galicia, facendo un té con os sabores, unhos matices e unhos aromas propios da nosa zona. Infusións, cosmética, mesmo cociña, fálanos de facetas descoñecidas da flor de Galicia, a camelia, que polo que se ve é algo máis ca unha cara bonita.